outra vez a todos eles. Non queremos cerrar isto sen agradecer a colaboración a la asociación, sobre todo o presidente Guerra, que apoyounos e traballou con nós para que fose posible isto hoxe, aos modelos máis jóvenes, que para eles é complicado ter que estar esperando tanto tempo, aos componentes desta agrupación, polo esforzo, pola inversión en esforzo e ilusión, aos achegados, aos mozos, os maridos, as madres, as hermanas, a familia que están dispostos a colaborar, aos pais dos nenos e dos máis maiores, dos que non son tan nenos, sobre todo as máis, as costureiras, bordadoras e o que faga falta, que fan de todos. Teño que agradecer tamén a Arancha que coordinou, que está aquí detrás, non a veres,